Pasamos ao punto 5 da orde do día. Proposta da alcaldía sobre a conformación da Xunta de Goberno do Padroado de Beiramar. Paso a ler a proposta. Proposta da alcaldía sobre a conformación da Xunta de Goberno do Padroado de Beiramar. A vista do artigo 7 do Estatuto do Padroado de Beiramar, a Xunta de Goberno asumirá o goberno e a xestión superior ao padroado estará constituída pola seguinte forma: presidente, alcalde ou concelleiro en quen de lei. Vocais, o concelleiro representante para cada un dos grupos municipais presentes na corporación. Os grupos municipais designarán tamén o suplente e o representante titular cando non poida desempeñar as súas funcións por razón justificada, remitidos por os grupos políticos propostas de representantes efectivos suplentes en consonancia das mesmas, proponse o pleno municipal nomear os siguientes representantes municipales da Xunta de Goberno do Padroado Municipal de Beiramar. Presidente por delegación da alcaldía, don José Freire Cancela. Titulares: doña Rosa María Solla Veiga, do Partido Popular; do BNG, don Valentín Piñeiro González; e do Partido Socialista PSOE, doña Marta Freire Riobó. Os suplentes: do Partido Popular e don Jorge Santomé Vestido; suplentes do BNG, don Daniel Roda Chapela; e o suplente do Partido Socialista, don Víctor Manuel Pastorita. Esa é a proposta que fai a alcaldía para o patronato de Beiramar. Moi brevemente, non vou entrar a fondo no asunto. Simplemente aclarar que o BNG vai absterse, non considera esta a presentación idónea no patronato, porque está obviando de novo o feito de que o goberno municipal está en minoría neste pleno e, por outra parte, redúcese considerablemente o que consideramos que sería, ou pensamos que sería, a representación idónea. Estamos nunha situación tan curiosa como que, a pesar do que opina o secretario, non vamos a entrar niso, os dous representantes do Partido Popular poderían formar legalmente o patronato. Poderían restringir de que os outros dous membros fosen e tomar decisións. En calquera caso, tivemos a ocasión de solicitar a modificación do regulamento por circunstancias, dos estatutos, perdón, por circunstancias non se puido levar a cabo e, por lo tanto, imos a aceptar esta composición. Ora ben, quero que conste na acta tamén que o que é a Xunta de Goberno do Patronato de Beiramar non é que aforrase todo o que dixo o señor Fervenza, é que aforrou moitísimo máis, dado que desde o mes de xuño non existe. Estamos a fins de outubro e non existe. Debe ser a primeira vez na historia deste concello e do patronato que se tarda case 5 meses en constituir un órgano de goberno que está perfectamente fixado polos estatutos, a marxe que despois houvese que modificalo. Entón, tamén dicirlle, recordarlle, que non é só o que cobra, señor alcalde, é tamén o que rende. É tamén o que rende. Non é o que cobre vostede do concello. É se no traballo de todos os días gana iso que cobra. E este feito de que tardemos a 5 meses en constituir o órgano de goberno do patronato quere dicir que non traballa usted suficiente como para o que lle pagamos os moañeses cada mes. Non traballa. Temos un alcalde barato. Non sabemos que temos un alcalde barato. Pero ás veces as cousas baratas, a larga, saben ustedes que nos costan moi caras. Costanos moi caras. E se non haxe de ver, haxe de ver. De todos modos, comunico, vamos a absternos. Eu tamén anuncio que o Partido Socialista vai se abster para darle oportunidade ao señor Pucho a que tome posesión do cargo de presidente do patronato, un presidente tamén moi barato, por certo, e darlle oportunidade de que xestione, de que intente xestionar a cantidad de fondos que recibiu o Concello nos últimos 4 anos, fondos que foron dereitiños
dereitiños, ese sí, a axudar a persoas con dificultades importantes de inserción laboral e de formación. E, señor Pucho, salle aviso que ao final do mandato vou ver cada euro do seu sueldo en que se traduciu en euros de benestar para os veciños de Moaña. E vou comparalo coa cantidad que cobrou Arturo e xa lle digo que vai a salir perdendo. Un presidente barato e adivino que malo. Eso de poner en marcha los órganos del patronato de la Junta de Gobierno Por favor. Señor Víctor Pastorete, me parece muy bien. Estoy de acuerdo con usted de que el patronato funcionó muy bien. Intentaré por todos los medios que funcione mejor. Yo espero. Votos a favor da proposta. 8 a favor.